Mañá 8 de xaneiro remata a exposición na Estrada da Mostra Fotorrapa 2010 sobre a tradicional rapa das bestas de Saucedo. Pódese visitar de 11:30 da mañá a 1:30 da tarde na sala de exposicións Nova Caixa Galicia. A mostra puido visitarse dende o pasado 10 de decembro e amosa as fotografías tomadas polos participantes no terceiro concurso internacional que convoca o Concello da Estrada. A mostra deste ano, á falta da súa clausura, espertou un amplo interese do público, logrando máis visitas que a celebrada en 2009. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares.